Estamos na Serra do Cando. Aí están as vacas pastando. Só deixaron as pegadas. Isto está aumentadísimo. Unha cruz. Probablemente da guerra civil. Probablemente. Ahora están as vacas. E aquí é pois un abrevadero. Aí están as formacións graníticas que víamos antes, porque por aquí estamos moito no alto. Xa non hai eses camiños de musgo paralelos ao río ou húmedos. Hostia.